Hai cousa de 10 anos, Susi cruzábase na vida de Fernando Salgado. Daquela, ela aínda traballaba no Diario de Pontevedra. Ela contactou con el porque quería denunciar un episodio de discriminación que vivira nun supermercado. Unha década despois, Fernando volveu contactar con ela porque sabía que detrás daquela historia había moito máis por escribir. Deses malos momentos, como o do supermercado, pero tamén dos bos, dos que demostran que unha vida pode ser plena, veña como veña. Nos montamos o libro, digamos, como unha biografía, non como un discurso, nin como un sermón, nin como unha queixa contra a vida, nin contra ninguén, pero claro, vai implícito a vida diaria, e na vida diaria se ten atopado con situacións moi desagradables, e esas tamén aparecen por aí. Que mirase o título deste traballo, tamén é o berro de guerra da súa protagonista, que con esa frase é capaz de calar as miradas burlescas dunha sociedade a que lle segue prestando rirse dos diferentes. Desde o momento que te enfrentas ao problema, toda esta xente que a mellor está burlándose de ti, ou incluso levando aos fillos pequenos, burlándose diante dos fillos pequenos dela, etc., pois logo se topa con unha lección que eu estou convencido que todas as persoas que non foron poucas, pois se acordaron para sempre, non? Susi Maquieira mide 110 centímetros e ten unha irmá que tamén ten achondroplasia. Tivo a sorte de nacer nunha familia que sempre a apoiou. Elas tuveron unha infancia, unha primeira xuventud feliz e completamente integrada na sociedade, e en eso valeu moito, claro, ter os pais desa maneira. E xa de maior, unha vida máis que plena. A súa paixón é a moda, a que lle dedicou traballo tamén moita creatividade, como se plasma nestes patróns seus que se recollen no libro. Pero non hai obstáculo nin proba que Susi non consiga superar. Estudou en Roma, deslizouse pola neve no Canadá ou sacou o título de patroa de embarcación náutica. Tamén se lanzou na que é considerada a tirolesa máis alta do mundo, que está no Brasil. E ela dixo, pois eu tírome. E cando chegou arriba, é que non podes porque o anclaxe non dá, porque con 30 kilos e tan pouco espacio ti non podemos amarrarte. Entonces puxo unha camiseta porque estaba en bikini, envolverna con cinta americana, atarrona ben e botarna e ela se foi. O libro está tendo unha moi boa acollida, leva xa 3 presentacións e cun cheo absoluto na súa posta de longo en Cuntis. Este venres, Susi e Fernando estarán ás 8 do serán no Salón García de Vilagarcía presentando Que miras. Hoxe nos quedamos con el no Café La Marina desta mesma cidade para falar deste libro, pero tamén do seu vindeiro proxecto. Idea sobre refuxiados que cruzaron a Península Ibérica rumbo a Portugal e pasaron por Galicia. Aquí en Galicia, Ribadavia foi un punto fundamental, as irmás Touza foron todo, e eu, pois, tirando da historia, pois, cheguei a Miranda de Ebro, a Canfranca, a Lisboa, a Burdeos. Fernando Salgado tamén escribiu xunto a Juan Otero Papel de Estraza, publicación que recolle a historia do goberno independente de Illa de Arousa do ano 34.